era xogar, era traballar cos sachos. Cos sachos. E como tiña as bixigiñas nas mans todas negras, e pois explotaban xa tiñas que ir igual. E mandaban che mexar por elas para que che curaran. Eu iba contenta porque éramos rapazas e había que ir. Se acorda meu pai ir á pesca á Coruña, ao Gran Sol e así. Pero claro, eso non bastaba, había que traballar. Se viña ás 6 da mañá, tiñas que ir á seca ás 6 da mañá. Co sono que tiñas, calquera se levantaba para ver que levantarse cojones. Pois mira, eu cando era máis moza baixaba toda chea de razón e gustaba-me ir. Que había tiña ameixa, moita. E depois ibas para a casa, ibas vender, traía os cartiños na man, me cago na conacha, viñas contenta como un cuco. Esta actividade era unha boa opción. Claro que era, que lle dou de comer a moita xente, senón de que se iría, da banqueiro e de moitos sitios. Estaba todo libre, viño o contramestre de Rianxos e tiñas que escapar porque mi madriña. Fomos as primeiras furtivas, que a xente tiña que comer, non había outro medio de vida, e tiñamos que ir roubar á praia, poñíamos un vigilante, para cando viña o contramestre. Pero tamén o pasabas ben, cando eras moza, corrías como unha centella. Cando viñan había que escapar, pero había veces que cando se daban de conta os que estaban a vigilar xa estaban enriba de nós, corre! Pero eu ainda iba para a praia hoxe, sin pensalo siquera, iba para a praia pero directamente. Na cofradía para a xente sí que lle vexo o futuro, moito futuro, ademais. Teñeno todo feito, nada máis que van ali, escañas, se traballan ganan, se non traballan non poden ganar. E son 4 ou 5 horas, e ves libre para a túa casa.